Saudos, señoras e señores, é unha nova cita en entre nós a que hoxe damos a benvida o alcalde do Concello de Rivadavia. Ele César Fernández Gil, e, queremos darlle as gracias dun xeito moi especial porque sempre atende a nosa chamada pois tamén dese mesmo xeito moi especial. Moitísimas gracias, alcalde. Moitas gracias a vos por contar co, comigo e co ter presente o Concello de Rivadavia. Pois, por suposto, non podía ser do outro xeito. Vostede, pois, eh, colleu tomou o bastón de mando no mes de xuño, non? Eh, nos facer, pois, esa valoración, porque hai que ter en conta eh, esa valoración destos de meses, porque hai que ter en conta que levaba 16 anos O Partido Popular sin eh, eh, estar ao eh, mando, no? no Concello de Rivadavia, eh, me imagino que non será doado o traballo que ten por diante, non? Non, o traballo evidentemente non é, non é un traballo doado e, e éramos conscientes disto xa cando, cando nos presentamos ás eleccións de que se conseguíamos acadar a, a alcaldía pois que tiñamos moito traballo que facer por diante nos tamén eh, dicíamos sempre e defendíamos que Rivadavia precisaba un cambio, un cambio de rumbo como ben dixeches eran daza seis anos na mesma liña na mesma forma de entender o goberno que oye, podemos estar máis ou menos de acordo pero bueno, era era a mesma fórmula. Entón, nos entendíamos que se necesitaba renovar, que era sano e positivo para Rivadavia eh, ver a realidade social e eh, política de Rivadavia en doutra perspectiva, E con esa intención nos presentábamos. Eh, a xente entendeu a nosa mensaxe, apoiou-no dunha forma clara, indan que, como ben sabes, non temos unha maioría absoluta uh -huh. arriba da vía. É curioso, porque é un concello, eu creo que é o único concello de Galicia que a día de hoxe, no que vai de democracia, nunca houve maioría absoluta para ningún partido entonces ten unha peculiaridade especial en un lugar... A que cree voste de que é debido eso, alcalde? Pois non o sei, non o sei. Eu entendo que, a ver, a, a resposta máis eh, sinxela e máis fácil de comprender é que é unha sociedade moi plural, unha sociedade uh -huh. con inquietudes eh, diferentes e cunha composición política moi plural, e iso reflexase lóxicamente no, no pleno do Concello. Pero, bueno, ten esa particularidade. Entón, eh, nos tamén éramos conscientes da dificultade que isto entrañaba para un partido como o Partido Popular, que é o, o único partido partido que está no, no ámbito, no espectro do centro-dereita e entón, claro, era sempre somos conscientes de que é difícil non? Neste, neste contexto pois poder chegar a gobernar. Conseguímolo eh, e, agora, pois, dende logo estamos a traballar a reo para, para que a xente eh, pois ratifique ou se dé conta de que a súa decisión de, de querer cambiar de goberno foi unha decisión positiva para, para Rivadavia, porque xa non é só que non gobernáramos en, en Rivadavia, sino que eh, dende hai daza seis anos o Partido Popular non era a lista máis votada nunhas eleccións municipais en Rivadavia. Desta volta fomos a lista máis votada con claridade, tivemos un concelleiro máis que a seguinte, que a seguinte lista, que neste caso foi o Partido Socialista, e bueno, ahora agardamos estar a altura e cumplir coas expectativas e coa confianza que, que os veciños depositaron en nós e para eso traballamos día a día. É un reto bonito, un reto interesante, eh, exixe moita De dedicación, moito traballo, pero bueno, esa é a nosa motivación dende que nos levantamos pola mañan ata que nos deitamos pola noite. Cale a situación en canto a oposición eh, que ali se atopa? Falamos do PSOE, de Ribeiro en Común e do Bloque Nacionalista Galego. Eh, cale a súa situación agora mesmo co, co Partido Popular? Ben, a ver, nos... <coughs> como dicíamos, estamos gobernando en minoría, entonces somos conscientes de que necesitamos chegar a acordos para, para as grandes cousas, para os temas importantes para, para Rivadavia, e nese sentido esforzámonos eh, permanentemente en intentar acadar eses acordos. Eh, no mes de xullo, nos tomamos posesión en xuño, no mes de xullo, eh, levamos a, a pleno un orzamento para o ano 2019, para o ano pasado, e conseguimos eh, sacar o orzamento grazas á abstención de Ribeiro en Común e do Partido Socialista uh -huh. eh, nos evidentemente pues, temos que agradecer esa, esa posición, tamén nos neste documento orzamentario contemplábamos eh, unha parte dos investimentos que o anterior goberno do Grupo Socialista tiña comprometido xa para o ano da Zanove, entón o que fixemos foi incluílos nese orzamento para continuar con esses investimentos que les tiñan comprometidos, Nos entendemos que é razonable que unha vez que un goberno pois eh consiga unha serie de investimentos para o concello, continuemos para poder levaros a cabo. Agora están executáronse a maior parte destes investimentos xa, Algún estamos estamos rematando agora, e a verdade é que é unha, nesse bueno, sentido, pois pues foi positivo e nós temos que agradecer tamén a, a posición da, da oposición en este caso, non? Agora estamos intentando levar o orzamento de 2020 e xa digo, nos estamos intentando chegar a acordos con todos os grupos e o noso talante e a nosa vocación é de diálogo. Non somos un grupo de goberno conscientes da nosa realidade, conscientes da composición do Pleno e, polo tanto, eh con unha intención clara e unha vocación clara de diálogo, xa non por esa realidade únicamente, senón tamén pola nosa propia forma de ser. Uh -huh. Nós eh, somos persoas todos os que conformamos o grupo de goberno eh con un carácter dialogante, que nos gusta chegar a acordos, que nos gusta eh traballar en positivo para para conseguir o mellor para Rivadavia e nese sentido é, é o que estamos, non? Entón nós estamos intentando tender pontes con todos os grupos a ver se si conseguiramos sacar este orzamento 2020 adiante porque nos entendemos que en él contemplamos unha serie de cuestións de, de vital importancia para a Rivadavia, sobre todo no que ten que ver co ámbito de servizos sociais, co ámbito de de políticas dedicadas para as familias, políticas de conciliación. Estamos a traballar nun plan integral de conciliación para todo o ano que implicaría que pais enais de Rivadavia, pois pues, poidan contar con un servizo de conciliación do Concello en todos os períodos non lectivos do ano é unha novidade, habitualmente en Rivadavia pois pues, si se facía algunha escola de verán ou campamento, algúnha en Nadal pero nos vamos ampliálo e facer un plan integral de conciliación, pois pues, eh, falando xa de Nadal, falando tamén de Semana Santa, que era un período no que non existían servizos de conciliación, e por suposto lóxicamente no, no verán, queremos darlle apoio ás familias para que teñan bueno, que consideren que, que Rivadavia é un bo sitio para desenvolver o teu proxego vital. Estamos a traballar tamén en cuestións relacionadas co emprego, a, a ver se si conseguimos desenvolver esa terceira fase do do parque empresarial. e Bueno, temos moitísimos moitísimos proxectos, pero neste orzamento si nos centramos moito en todo o que ten que ver coas persoas, son uns orzamentos moi centrados nas persoas, nas familias, fundamentalmente. Poderíamos decir, discúlpeme alcalde, que esa é a carencia máis grande que ve vostede no Concello de Rivadavia, cando tomou posesión de as familias de as persoas, temos... como vostede sí, temos... como vostede ben dice. Claro, temos, temos moitas, sí, sí que existían necesidades. Nos, por exemplo, levábamos anos eh, solicitando a creación dun servizo de madrugadores. Uh -huh. Un servizo para que as familias puderan deixar os nenos antes de, de entrar na escola. Ben, eh, por diferentes razóns, pois este servizo non, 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 se chegaba a crear. Incluso había, cando estábamos na oposición, presentáramos mocións a pleno, que saíran aprobadas e demás e non se chegara a implementar este servizo. Non en cuanto chegamos, puxémoslo en marcha. Xa dende o mes de setembro, temos este servizo en marcha e ademais con unha particularidade habitualmente os servizos de madrugadores pois centranse eh, nun centro escolar, é dicir, tú tes un colexio en Rivadavia, o CEI Plurilingüe pois, terías ali unha aula de madrugadores para os alumnos dese colexio. Nos en Rivadavia temos a parte do, do CEI Plurilingüe temos un, un CRA, un centro rural agrupado que ten tres sedes, que son a sede de Francelos, de San Paio e de San Cristobo uh -huh. entón o que fixemos foi elaborar un servizo integral para todos os centros educativos, é dicir, cunha única sede pero que pu puderan ir os nenos dos diferentes centros educativos e encargarnos tamén de transportalos ao seu centro educativo a cada un deles pois antes de, da, da hora de entrada. Entón foi unha cuestión que puxemos a andar nada máis chegamos e, bueno, son temas e implementamos tamén un servizo que era outra cuestión tamén moi demandada, por eso estamos incidindo moito en este tipo de políticas, un servizo que nos en Rivadavia temos o CEI Plurilingüe ten dúas sedes, ten a sede da Alameda e, por outra banda, está a sede eh, da concentración, o P do instituto, abaixo, non? que é onde hai un servicio de comedor. Que ocorre? Que os nenos que están na Alameda non teñen servicio de comedor. Entón, sempre era moi demandado porque habitualmente os nenos que querían servicio de comedor no Colexo de Alameda teñen que baixar o Colexo de Abaixo e xeralmente quen facía este transporte eran os propios pais e demandaban permanentemente pues, un servicio de transporte para estes nenos. Nos chegamos e puxemos en marcha xa este servicio tamén. Entón, todos os nenos do Colexo de Arriba que así o desexan poden baixar o comedor con un servicio de transporte que o Concello sube que colocou o propio centro educativo pero subvencionado polo polo Concello na súa totalidade, é dicir, un servizo creado de novo polo Concello. E en isto estamos a, a traballar neste tipo conta, de políticas. Dámonos de conta, alcalde, que a súa prioridade, a súa yo do seu equipo, son pois, pues, as persoas, non? Eh, as carencias que nos contaba, máis importantes, que viron desde xa fai moito tempo, me imagino, non? Isto xa a, a fai moito tempo que vian esa carencia e intentaron e de feito fixeron eh, para subsanar todo isto, non? si, sí, si sí, sí, eh, como ben dis, é que eu casi diría que é unha, unha obsesión deste goberno todo o que ten que ver eh, en traballar con mellorar as condicións eh, pois de fundamentalmente iso dos rapaces en idade escolar e das familias as súas condicións de vida. Tamén de inicio pois falábamos antes do Cramencer que con estas tres sedes eh, eran sedes que estaban eh, nun estado eh, non malo, eh, un estado aceptado pero mellorable estaban xa sobre todo no que tiña que ver co, co suelo, a superficie estaba bastante deteriorada, eran as tarimas de madeira moi antiguas, xa en moitos casos pois eh, furadas e con roturas uh -huh. e con, con certos problemas eh, pois bueno, nos chegamos no, no mes de xuño e o primeiro que fixemos foi poñarnos a traballar na renovación destas tres sedes do Cramencer, rematamos agora tras as vacacións de Nadal que nos quedaba por actuar, no verán actuamos na sede de San Pallo e na sede de San Cristóbal nos quedaba a sede de a sede de Francelos e aproveitamos as vacacións de Nadal e ora a sede de Francelos está totalmente renovada tamén, todo con fondos propios do Concello. E fixemos no caso concreto da sede de San Pallo, que é onde está digamos, a sede central do CRA, habilitamos no edificio unha segunda planta que, que, que tiña o propio edificio, pero que non estaba habilitada por o centro educativo para facer unha ampliación da biblioteca e unha aula de usos múltiples para os rapaces que puderan implementar un proxecto educativo de robótica. Y todo esto fue una aposta, no estemos una aposta clara y decidida. por traballar para mellorar todo o que ten que ver co, co sistema educativo de Rivadavia, coas condicións dos centros educativos, eh, porque entendemos que ao final pois os fondos do Concello, se si se destinan a este tipo de cuestións, están moi ben destinados porque estamos investindo no noso futuro, porque estes cativos e estas nenas que están nos centros educativos de Rivadavia son o futuro do noso Concello, entón temos que esforzarnos en traballar para mellorar as súas condicións, para que os, a toda a comunidade educativa, o propio profesorado e direccións de centro poidan aspirar a levar adiante proxectos que o mellor se si nós non investimos para reformar os edificios non poderían levar a cabo, por exemplo, para este proxecto de de robótica era fundamental habilitar esta nova aula e xa digo a ampliación da biblioteca, a verdade é que tamén dá unha certa satisfacción cando eh, chega, por exemplo, un inspector de bibliotecas eh, a nivel autonómico que ven a facer unha unha inspección unha vez que rematamos esta esta obra no na sede de Sampallo. y nos dice y dice a las profesoras y al y equipo directivo do, do centro educativo que probablemente pois tras a obra que se fixo e habilitar esa ampliación de biblioteca e esta nova sala, estaba visitando eh no que ten que ver con todos os CRAS de Galicia, probablemente as mellores instalacións de todo de todo Galicia, a biblioteca mellor preparada e mellor dotada e a aula máis eh mellor preparada e máis modernizada e actualizada de todos os CRAS de Galicia, e eso para nós produce unha satisfacción tremenda, por suposto. Por suposto, claro que sí En canto antes eh, nos comentaba tamén falaba en dos servizos sociais, posto que a poboación eh desgraciadamente está cada vez máis uh -huh. embellecida. Cal é a situación en canto aos servizos sociais? a xente maior no concello de, de Rivadavia. Pois a verdade é que eh, temos que que falar moi ben do, do funcionamento do servizo social do concello de Rivadavia e en este sentido creo que temos que ser xustos, que é un servizo que funciona moi ben dende hai moito tempo. Eh xa co goberno anterior, un servizo que funcionaba razonablemente ben e que eu creo que evidentemente nós éramos conscientes desto e cando chegamos dixemos temos que seguir apostando por esta liña e o que estamos facendo é reforzar esta liña de traballo que se estaba levando a cabo. Estamos a falar dun servizo que é 100% público, está xestionado directamente polo Concello, tamén dos únicos uh -huh. da provincia que se xestiona directamente polo Concello de Rivadavia e que ten unha valoración por parte dos usuarios moi moi alta. Eh, todos os servizos... Falamos servi do que é a axuda no fogar. Ajuda, ajuda eh, a xuda, Estamos domicilio, falando da axuda sí. no, ajuda a xuda domicilio, no fogar. Tanto o SAF básico como de dependentes. Eh, 100% público, prestado con personal do Concello e xestionado directamente polo, polo Concello de Rivadavia. Despois temos outros servizos complementarios complementarios como o servizo de xantar na casa uh -huh. que si se presta a través dunha cooperativa unha cooperativa de mulleres que se encargan de, de servir os, os menús aos usuarios do servizo e nos o que fixemos foi eh, dende que chegamos e agora vámoslo intentar potenciar con, con este orzamento 2020 co borrador que temos encima é poñer máis recursos a disposición deste servizo estamos falando de que vamos a subir neste borrador do orzamento de 2020 a proposta de subir un 25% os recursos que estaban asignados a, aos ¿no? servicios sociales ai si é un aumento eh un aumento cuantitativo importante que vai tamén en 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 función e en relación co traballo que se fai dentro dos propios servizos sociais e coa capacidade que teñen tamén os propios técnicos dos servizos sociais para captar fondos de outras, de outras administracións, nos dixemos por vamos a apostar tamén e poñer fondos propios do concello, adiantar fondos propios do concello para para a mellora de, de sistema e seguir traballando nun nunha liña dun sistema asistencial que en definitiva, moi, moi importante para, bueno, polas propias condicións da poboación que, que falábamos duda. ata agora. Eh, centrámonos agora eh, en todo o que ten que ver ca industria, co comercio, ca hostelería. Eh, cal é a situación en Rivadavia? Ben, ca eh no que ten que ver coa industria temos un reto por diante moi importante, que é o desenvolvemento da da terceira fase do parque empresarial. É uh -huh. unha cuestión eh prioritaria e que temos que que intentar poñer a andar o, o antes posible. Eh estamos dando todos os os pasos necesarios. Por exemplo, eu creo que un fito importante que se conseguiu tamén eh no pasado mes de decembro que foi a aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal é a primeira vez que Rivada había conta cun plan xeral de ordenación municipal, era un documento que se viña tramitando dende o ano 2006, se iniciara no 2006, aprobación inicial no 2008, e posteriormente houve un período de parón eh, para todo o que tiña que ver coas alegacións de veciños e demais, retomouse no ano da Zaseis, imagínate, entre oito e o da Zaseis uh -huh. estuvo parado, retomouse no ano da Zaseis porque entraba en vigor a nova lei do suelo, entonces era necesario pois eh, ou aprobar o plan e non habría que iniciar unha nova redacción para adaptarlo a nova lei do suelo, entonces intentou facer a aprobación provisional, se fixe unha aprobación provisional, na que daquela o noso grupo votou en contra, votou en contra porque entendíamos que había unha serie de cuestións que non se recollían no plan, e ao final o tempo nos diba a razón, porque unha vez que se fixe esa aprobación provisional, se mandou a Consellería, a Xunta de Galicia, que son os encargados de facer a aprobación definitiva, e veu de volta cunha serie de correccións que moitas delas eran as que xa plantexábamos nos para, para incluir no documento nesa aprobación provisional. Entón, tuvo que haber unha segunda aprobación provisional, aí xa con esas correccións xa non nos opuxemos o, o, plan, o plan xeral, e posteriormente hubo que facer unhas novas correccións máis, e a aprobación, fixemos outra aprobación provisional no mes de xullo de 2019, xa estando, estando eu como alcalde, e finalmente conseguimos agora a aprobación definitiva en, en decembro, xa aprobación definitiva por parte da Consellería. Estamos facendo os últimos trámites para a publicación xa no Boletín Oficial da Provincia e que Rivadavia conte con ese documento que permite eso, pois pues, a nivel industrial nos permite habilitar e legalizar certas zonas eh de industria que non estaban contempladas como tal nas nas normas existentes e nos permite xa pois pues, ter un documento que reforza o desenvolvemento desa de terceira fase do do parque empresarial. A partir de aí, pois pues, a ver, hai que intentar captar máis empresas, nós temos un tecido empresarial eh o, o que a nivel industrial, pois, pues, eh bueno, coas súas limitacións, hai empresas importantes que están traballando ben, que xa dan moitos postos de traballo en Rivadavia, pero evidentemente necesitamos máis e en ese sentido estamos traballando, pero claro, tiñamos unha carencia de suelo que temos que intentar resolver con este desenvolvemento da terceira fase. E despois, a nivel comercial, pois a verdade é que Eu creo que un pouco seguimos co co patrón e coa realidade que ocorre en moitos concellos da provincia, o comercio vai moi íntimamente ligado á poboación. Uh -huh. Cando a poboación descende, o comercio sufre, porque o comercio eh vive da poboación, evidentemente. Entón, entre o descenso poboacional por unha banda, e por outra banda, pois, os novos modos de consumo, a plataformas de compra digital e demais, que un, eh, xeran unha competencia complexa para o que o comercio local, pois o comercio ten atravesado momentos de dificultade, nos, dende logo, estamos dendo concello intentando traballar man con man coa co asociación desta, de cos establecementos asociados do Ribeiro, que afortunadamente en Ribadavia temos unha cuestión que hai que destacar, que é a, a importancia do, do tecido asociativo. En Ribadavia temos un tecido asociativo en todos os ámbitos moi vivo e que traballa de xeito constante e positivo para mellorar pois, os diferentes ámbitos de acción que teñen cada unha destas asociacións. E no caso do comercio, establecementos asociados é unha asociación de comerciantes moi dinámica e que está permanentemente pois, innovando, intentando propoñer eh, actividades para mellorar a, a, a vida e o día a día do comercio local de Rivadavia. E, bueno, creo que entre todos pois vamos eh, intentando, poquinho a pouco coas dificultades que ten esta tarefa, pois, mellorar a, eh, o que é a perspectiva futu, cara a futuro do, do comercio local. Nos temos que vamos a levar adiante campañas de man, da Manco Comercio para concienciar a xente tamén de que, Eh, Rivadavia necesita do comercio e se queremos que Rivadavia teña comercio pois nos tamén temos que ter a responsabilidade de consumir no comercio local entón isto é un... hai que intentar chegar a ese círculo virtuoso, non? De que todos nos concienciemos de que axudándonos un a outro, uns a outros, pois Rivadavia mellora, entón nese en sentido hai que facer moitas campañas de pedagogía e dinamizar, dinamizar a actividade comercial que eso xa digo que fan moi ben dende establecementos asociados eh, Dende logo porque Rivadavia merece por ser unha vila fermosísima, que calquera que vai a visitala quedan lle ganas de de voltar, eso é importante. Alcalde, antes de rematar, teño que lle transmitir unha mensaxe que me diu pois eh moita xente, moita xente que foi eh esos parabéns por ser un dos poucos concellos na que na súa cabalgata de reis se acordaron de todos os cativos e cando digo de todos é eh, porque tamén os nenos celíacos puderon comer esos caramelos. Pues sí, pues sí, era muy una... importante. Sí, sí, la Yo verdad. Yo que que transmitir ya mensaje porque sí, si no me, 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 me cuestion... enfadará conmigo. <laughs> son cuestiones que, es cierto, muchas veces eh, estos pequeños detalles, claro, ayudan a... a que todo o mundo se sinta cómodo e se sinta partícipe en este, bueno, en estos actos que ao final e estos eventos son para eh, precisamente satisfacer os, os máis novos, non? Entón é unha pena que se si tú estás pois dándolle caramelos aos nenos, pois calla nenos que non poidan comerse caramelos. Que ocorre? Non pasou desapercibido o detalle. Non no, sei, non sei, no. pero queda queda tamén moito traballo por facer neste ámbito, porque eu creo que eh, o tema das alerxias alimentares e demais é un tema que hai que tratar con moita seriedade porque a verdade é que eh, eu creo que, a ver, tivemos un xesto e se ten xesto cos celíacos, pero hai outras alexes alimentarias uh -huh. e outros nenos que o mellor pois tampouco podían comerse os caramelos e hai que ter estas cuestións presentes e intentar eh, facer que este tipo de eventos sexan o máis participativos e para iso que poidan chegar a todo o mundo e buscar alternativas en función das necesidades de, de cada un dos cidadáns. Entón, nese sentido, eh, temos que seguir mellorando. Pero bueno, xa foi un primeiro paso e eu creo que estuvo ben o detalle ¿no? que foi, foi moi ben acollido como a, como a eh, Sin duda, podo xa asegurar que sí. César Fernández Gil, alcalde do Concello de Rivadavia, créame, un verdadeiro placer. No, un placer é meu. Moitísimas Hasta gracias. Até logo. Moitísimas gracias a todos vostedes pola súa atención. Sigan entre nos.